Cabo da Cruz saltou o seu mexillón en diferentes propostas. O vapor en empanada con espuma de trufa ou en sobremesa foron protagonistas e esgotaron existencias. O mexillón foi o rei indiscutible da fin de semana en Boiro. O Cabo da Cruz viviu unha nova edición da súa exaltación do mexillón que foi un éxito de comensais. Centenares de persoas pasaron o domingo pola carpa para degustar este produto tan recoñecido e que se puido probar en diferentes propostas, en empanada ou vapor transformado en sobremesa e acompañado de espuma de trufa. Animavos a que probedes todo o que temos preparado porque non ten desperdicio, hai sorpresas. O mexillón pode comer de mil e unha maneiras e eu creo que este fin de semana demostrámoslo con máis de 10 variedades diferentes. Simplemente, últimas palabras, agradecer a toda a xente que nos axuda adentro traballando de forma altruista, sen recibir nada a cambio, simplemente por apoiar o evento. A exaltación contou con un mexillón de calidade elaborado con mimo polos cociñeiros encargados das súas diferentes preparacións. Ian presentados nunha bandexa especial e o menú estaba composto por 4 elaboracións, 2 clásicas ao vapor e en empanada e 2 innovadoras, nun caso acompañado de espuma de trufa e outro cun culán branco elaborado con chocolate branco. É unha satisfacción para min darvos a benvida a unha cita que forma parte da identidade e o calendario festivo do noso concello. Esta fin de semana non só celebramos un produto extraordinario, celebramos tamén o traballo e o esforzo das persoas que fan posible que o mexillón chegue ás nosas mesas e que son parte fundamental do tecido territorial do noso concello. Falar do mexillón é falar da nosa ría, falar de Boiro e falar tamén de Cabo de Cruz, de xeracións profesionais que converteron este produto nun emblema da nosa gastronomía. E afirmou que esta celebración é unha homenaxe para todas as familias do municipio que se dedican ao mexillón. Co seu traballo diario contribúen a manter viva unha actividade fundamental para Boiro e para a nosa comarca. Quero agradecer especialmente a organización, as empresas, entidades e persoas colaboradores que fan posible que se recupere esta exaltación e que siga consolidándose co paso dos anos. Hoxe toca degustar o noso produto, desfrutar da nosa gastronomía, da nosa tradición, da nosa cultura, sobre todo da nosa xente. Esta degustación viviu a súa 18ª entrega e, ademais do Concello, a Xunta e a Deputación da Coruña poñen tamén o seu gran tarea para facela posible. Agradecer a todos vos esta consolidación de un evento tan importante como é esta exaltación que implica pois conxugar un pouco tradición e innovación, porque realmente un produto tan típico da nosa terra e do noso mar como o mexillón, pois o que se está a demostrar é que é moi polivalente, como dixo o presidente, hai sorpresas que non vos vamos a desvelar, ora veredes, e bueno, eso é un entorno incomparable, e simplemente agradecer eso, o esforzo que hai detrás, as bateiras, as marisqueiras, as asociacións, as empresas, a todos, a Xunta gustanos poñer isto en valor, apoiar sempre que poidamos, bueno, como din Galicia sabe a mar e sabe a mexillón. Quero agradecerlle, como sempre, ao Concello de Boiro, tamén a Asociación de Exaltación do Mexillón, pero tamén a todas as persoas que están por detrás e que consiguen, despois de 18 anos, que esta celebración se siga a levar a cabo, pero que xa forme parte da identidade de Boiro e tamén de toda a comarca. A Diputación agradece tremendamente estas iniciativas que non só poñen en valor, que xa non é pouco, un dos produtos que temos por excelencia nas nosas rías, sino que tamén xeran actividade, crean empregos, dinamizan o desenvolvemento económico, pero tamén ao final, en torno a un produto, estamos xerando turismo, promovendo o noso territorio. Une gastronomía, turismo e cultura para exaltar e promover o produto máis característico de Cabo de Cruz e un dos máis recoñecidos de Galicia. Un ano máis, a exaltación do mexillón foi un éxito e atraeu a milleiros de persoas a degustalo ao porto crucense ao longo de toda a fin de semana.